Máis dunha década perdida para o saneamento en Pontevedra e máis dunha década perdida no saneamento da ría de Pontevedra. Así definimose Carme da Silva o Plan de Saneamento da Ría presentado pola Xunta de Galicia. Unha das propostas recollidas neste documento é o colector do Gafos, un proxecto que foi asumido en 2015 polo Concello de Pontevedra, despois de que a Administración Autonómica considerase en 2011 que esta non era unha obra prioritaria. Agora o Goberno local recrimina a Xunta que inclúa este colector no Plan de Saneamento da Ría, cando xa está prácticamente rematado. A Xunta determina que o colector que o Concello xa executou é unha das propostas prioritarias para executar no plan de saneamento. Nen sequera teñen coñecemento cando elaboran o plan e cando lo presentan hai uns días que ese colector xa está executado. Outro dos puntos conflitivos deste plan de saneamento da ría ten que ver co colector que vai de Cocheiras a Edar de Praceres. Segundo o Goberno local, neste tramo hai un problema de bombeo debido a unhas obras realizadas pola Xunta. Nas obras elaboradas na autovía de Marín, no nudo, cando se fixo o nudo, se provocou un problema no colector que vai de Cocheras a Edar porque disminuíron o diámetro do tubo. É un tubo de 1200, no tramo que cambiaron pasaron a 1000 e iso produce un estrangulamento e que o bombeo de Cocheras non poda funcionar correctamente. Están advertidos dende o ano 2011 que as obras da Xunta provocaron ese problema e agora nos veñen como consecuencia deste profundo estudio do sistema da ría de Pontevedra a decir que hai que arranxar ese colector. Sábeno desde o 2011. A pesar de que a Xunta recoñeceu que o sistema de separativa de pluviais e fecais funciona ben no Concello de Pontevedra, no orzamento de 2021 inclúese unha partida de 518.000 euros para a súa xestión. O Goberno local espera que este diñeiro sexa investido en reparar o problema de Cocheiras. Queremos pensar que detrás de Xestión Pluviais Pontevedra, realmente o que está é resolver ese problema que, como non queren recoñecer públicamente que as súas obras provocaron ese problema, porque, curiosamente, en todo o estudo non se fai ningunha referencia a que haxa ese problema no colector de Cocheras, pois non querer recoñecer públicamente que foron as obras das Xuntas que provocaron ese problema, que detrás dunha partida que se chame Xestión de Pluviales, realmente o que esté sexa resolver ese problema. Tras esta análise, o Concello de Pontevedra decidiu emitir á Xunta un informe no que se insta a Administración Autonómica a aclarar os prazos de todos os proxectos recollidos no plan, así como tamén pedir que se refagan os cálculos e as súas previsións.